Unha persoa tivo que ser trasladada ao hospital para que atendesen dunha ferida na cabeza despois desta liorta nocturna con varios implicados en Sarria. Os servizos sanitarios prestáronlle unha primeira asistencia ao ferido no lugar e despois ao evacuaron ao Lucus Augusti de Lugo. Os participantes dispersáronse antes de que chegasen os axentes da Policía Local que agora investiga o sucedido. Rúa esta aquí creo que é a Rías Baixas, que antes era a calle dos Viños. Aí suele haber paz e aí normalmente suele haber reortas con frecuencia, unhas veces máis grandes e outras máis pequenas, pero así suele haberlas. Durante el fin de semana es una calle bastante concurrida por gente joven y de vez en cuando sí que hay peleas. Ola, boa tarde. Luns 30 de marzo, benvidos ao Galicia Noticias. Un motorista de 48 anos perdeu a vida tras sufrir un accidente de tráfico no concello ourensán de Riós. O falecido circulaba coa súa moto cando por causas que se investigan perdeu o control e saiu da vía. Aínda que levaba o casco, saiu despedido, polo que se pensa que podería leválo mal abrochado. É a primeira vítima mortal na provincia de Ourense dende o comezo do ano. E miña irmá e meu cuñado, por desgracia, pasaban por ali en ese momento, cando estaba tumbado, que parece ser que ainda respiraba, ainda estaba con vida. Pero claro, nestes casos, normalmente non lle podes tocar, sobre todo un accidente de moto. Pero cando chegaron os servicios de emerxencias xa estaba fallecido, non sei como pode facer. O impacto debeu ser brutal, nas motos, pois non tes tampouco parachoques, o sea, un coche ainda podes ter herbas, pero nas motos o parachoques é o teu corpo. Un incendio causou importantes danos nunha vivenda de Forcarei. Na casa residían dúas persoas maiores. Foi unha cuidadora que deu a voz de alarma ao 112 o decatarse de que había lume. As lapas iniciáronse na chimenea e ata o lugar desprazáronse bombeiros, servizos de emerxencia, a Garda Civil e tamén persoal sanitario. O lume provocou o colapso xoven da parte do tellado, ademais de danar outras estancias. A vivenda quedou prácticamente inhabitable. Se había propagado polo conduto da chimenea, dado a estrutura de madeira do inmoble, se propagou a unha habitación que estaba xusto encima da cociña, ardendo pois todo o que era habitación, cama, enseres, mobiliario. E na Coruña comezaron os traballos de derrubamento do viaduto da Pasaxe. Uns 40 operarios traballarán 24 horas durante 3 días para executaren a actuación. As obras obrigan a cortar o tráfico na estrada que é a C12, polo que os condutores van ter que tomar camiños alternativos. Os desvíos están debidamente sinalados, ese sí, e durante anos este foi o acceso principal ao Choac, o complexo hospitalario universitario da cidade, antes coñecido como Juan Canalejo. 300 metros dun escaléctric que agora será completamente transformado co obxectivo de lograr unha mellor mobilidade na zona. É moita obra, unha obra grande e, bueno, a ver como queda. Teñen que dar o servicio de acceso, un acceso bo, porque ahora mismo, pois, a certas horas o tal e como estaban aí ás 3 ou ás 8, esas horas punta, pois había aglomeración e había colas para entrar nos accesos. Porque que isto mellorará, non? Tardará un tempo, porque como todas as obras teñen o seu proceso. Novo accidente mortal nas nosas estradas nas últimas horas. O falecido é un motorista de 49 anos que perdeu a vida en Riós. Como foi ese accidente, Andrea? Contanos. Pois foi onte a última hora contra as 8:15 da tarde nesta estrada entre Romariz e as Ferreiras. O home, un veciño deste concello ourensán de Riós, circulaba coa moto de seu fillo cando saiu da vía e bateu contra este valo de seguridade da estrada, aínda que nese momento levaba o casco de seguridade posto. O impacto deste golpe rematou coa súa vida. É a primeira vítima mortal nun accidente de tráfico na provincia de Ourense no que vai de ano. O tráxico accidente de moto ocorrido este domingo provocou unha gran conmoción en Romariz. O motorista de 48 anos era veciño do lugar e o sinistro en que perdeu a vida ocorreu moi preto, na estrada que leva ás Ferreiras. A moto saiu da vía e foi bater contra o canto da varanda de protección da estrada. O impacto, o motorista saiu despedido. Uns veciños que pasaron pouco despois foron os primeiros en atendelo e chamar a emerxencias. Vai me quedar esa pena para sempre, porque chegamos os primeiros, estaba un veciño daqui do Riós, estaba vivo, chamamos a emergencias, e onde lle dixen que mandaran o helicóptero, que me parecía que estaba moi grave. Non se puido facer nada.
O impacto debeu ser brutal. Nas motos non tes tampouco parachoques, o sea, un coche ainda podes ter herbas, pero nas motos o parachoques era o teu corpo. E desgraciadamente, a porta da casa foi a perder a vida aí. E realmente foi unha tragedia que nadie se pode esperar, pero bueno, son momentos moi duros ahora mesmo. O equipo de atestados da Garda Civil tomou nota sobre o terreo para determinar que puido ser o que provocou que a moto acabara saindo da vía. Mentres, no lugar seguen aínda sin poder asumir a perda dun veciño moi estimado por todos. Era unha persona entrañable, un chaval extraordinario, e tuvo a desgracia de ter ese accidente encima no pueblo. Pero bueno, é un alcance da vida que hai que soportar. Agora o problema é a súa familia. É un veciño que vamos a botar moito de menos, moi servicial, moi querido para todos. E bueno, é unha tristeza moi grande, pero sobre todo para esa mãe e para eses fillos. Foi un día moi triste. Este é o primeiro accidente de tráfico con vítimas mortais na provincia de Ourense neste ano 2026. Atropelaron unha muller a primeira hora da mañá na estrada nacional que cruza o sur de Ourense. O suceso ocorreu concretamente xusto á altura do concello de Vilamarín. A muller quedou ferida grave e despois de que os sanitarios atendesen no lugar trasladárona ao hospital de Ourense. O atropelo producíase a primeira hora da mañá na coñecida como recta de Tamallancos. A vítima cruzaba a carón dun paso de peóns e debido ao forte impacto acabou desplazada varios metros. O vehículo, unha furgoneta de matrícula portuguesa, presenta un importante golpe no frontal. A Garda Civil inspeccionaba o lugar para determinar as causas do accidente. Este punto kilométrico da Nacional 525 é un lugar especialmente perigoso onde se produciron máis sinistros nos últimos anos ao derivar unha curva moi pronunciada nunha recta longa con zonas habitadas polo medio. En Forcarei, dous veciños da avanzada idade saíron ilesos do incendio da vivenda que comparten. Por sorte, unha traballadora da axuda no fogar estaba con eles no momento que comezaba ese lume, Iria. Si a traballadora percatouse do lume no piso de arriba e logrou desaloxar a estes dous veciños, ambos con problemas de mobilidade e moi avanzada idade. O incendio comezou nunha chimenea no piso de arriba e se estendeu rapidamente pola estrutura de madeira. De feito, o teito acabou colapsando. Os bombeiros pasaron parte da noite e esta mañá tamén sofocando o lume, xa que o forte vento que sopra en Forcarei reavivou as lapas. A sorte quixo que o lume comezara á hora da comida e que os anciáns que habitan a casa estiveran acompañados pola traballadora do Servizo de Asistencia no Fogar. Que estaban comendo abaixo, que veu unha señora darlle de comer a eles, entón sentiu instalar, saleu fora e se veu fume. E se chamou os bombeiros rapidamente a máis un irmão que teñen aí máis adiante. A muller, de 95 anos, e o seu cuñado, de máis de 80 e en cadeira de rodas, saíron ilesos do lume, que comezou nunha cheminea e se estendeu rapidamente polo piso de arriba. Claro, cando chegamos xa se había propagado polo conduto da chimenea, dado a estrutura de madeira do inmoble, se propagou a unha habitación que estaba xusto encima da cociña, ardendo pois todo o que era habitación, cama, enseres, mobiliario. O vento complicou a tarefa dos bombeiros que traballaron día e noite na extinción. Esas madeiras que ten cento e pico de anos, e calquera cousa que lle quede, pois ao soplar un pouquinho de aire, pois se encende todo. Malia que non houbo feridos, os danos materiais son importantes. Se transmitiu un incendio vía conducción polo conduto da chimenea, e por fume toda a estancia, toda a parte de arriba da vivenda. E uns 30 metros cadrados do teito colapsaron tamén. Os veciños desaloxados atópanse ben, acollidos na casa dun familiar. Malia que o lume os deixou sen fogar, puideron salvar a vida grazas á rápida reacción da súa coidadora. A policía de Cangas detivo un home que fuxiu despois de esnafrarse con outro coche no centro da vila. A detención non foi sinxela porque tiveron que iniciar unha persecución durante varios kilómetros para poder collelo. Contámoslles máis nuns minutos. Eu pensei que era un incendio. Como viña, o furgón ten pinta de emergencia, sabes? E eu vim andando de volta e vou a mirar se hai algún incendio. Cando mire que os dous, un aí e outro,
E dixenlle o policía, facendo a prova de alcoholemia. Hai 4 galegos entre os 20 detidos nunha operación da Policía Nacional que descubría un narcotúnel que introducía a droga dende Marrocos ata Ceuta. Segundo informa el Diario de Pontevedra, un dos detidos sería Pablo Oro, un coñecido armador implicado no alixo de Simeone que está sendo xulgado na Audiencia Provincial de Pontevedra. Dentro da complexa trama investigada, os 4 detidos en Galicia pros que se decretou xa o seu ingreso en prisión serían os encargados do transporte e distribución da droga. O narcotúnel conectaba, segundo os investigadores, unha nave no polígono de Tarajal en Ceuta cunha vivenda de Marrocos e permitía a entrada constante de toneladas de droga en territorio español. E mañá pasará a disposición xudicial os 2 detidos polo atraco a un estanco en Lalín. O pasado sábado entraron encapuchados e mentres un golpeou e mobilizaba a propietaria, o outro fíxose cos cartos da Caixa. A media hora foron detidos pola Policía Local e tamén pola Garda Civil. A estanqueira, que leva case toda a vida atendendo o negocio que antes pertenceu ao seu avó, quere pasar páxina e declinou facer declaracións sobre o violento episodio que viviu o sábado. Ao redor das 10 da mañá entrou un individuo encapuchado, empurrouna cara a parte de atrás do local e golpeouna para inmobilizala porque ela intentou defenderse. A continuación entrou outro home encapuchado e colleu os cartos da Caixa. Fuxiron cuns 500 euros. Os berros da estanqueira alertaron os negocios próximos que acudiron a auxiliala. A alarma tamén saltou e axiña se mobilizaron a Policía Local e a Garda Civil. Apenas media hora despois do asalto lograron deter aos 2 presuntos atracadores. Un deles é un coñecido delincuente e o outro mesmo era cliente do negocio. A estanqueira tivo que ser atendida no centro de saúde e despois no hospital polas lesións que sufriu durante o enfrontamento co atracador. Os detidos permanecen arrestados no cuartel da Garda Civil de Lalín. Está previsto que mañá pasen a disposición xudicial. 70 anos de cárcere é o que vai pedir a Fiscalía de Ourense pros 5 detidos polo asalto a un construtor de Lobios. Están acusados de pertenza a grupo criminal, roubo con forza e tamén por lesións. Os feitos remontanse a xaneiro de 2025. Os asaltantes entraron na casa dun empresario de construción na aldea de Vilameá, ameazárono e golpeárono con extrema furia, segundo o escrito da acusación, para que lles dixera onde estaban os cartos. A vítima tivo que ser ingresada na UCI. Os supostos autores foron detidos un mes despois. Segundo a Fiscalía, o líder do grupo era o informático do Concello de Xinzo. E a Policía de Cangas detivo un veciño que fuxiu despois de colidir con outro coche no centro da vila, pero foi despois dunha persecución de varios kilómetros a toda velocidade polas estradas e tamén polos camiños do Concello. Finalmente, parou nun calello sen saída moi preto do mar, Xoán. Si, unha espectacular persecución a gran velocidade que comezou no centro de Cangas e rematou xusto aquí, neste punto do lugar de Castiñeiras, na parroquia do Ío. Foi detido un condutor dunha furgoneta que se deu a fuga tras unha colisión. Os axentes mesmo tiveron que desenfundar as súas armas e unha pistola Taser para facerlle fronte, xa que o individuo portaba un obxecto brillante, que finalmente resultou que non era nada perigoso. O home, veciño de Aldán, deu positivo en alcoholemia. Ao parecer, levaba un cubata no coche mentres fuxía da policía. A colisión tivo lugar na contorna da Praza de Abastos, arredor das 8 do serán. Había numerosas persoas que presenciaron o choque e viron como o condutor da furgoneta saiu fuxindo do lugar. Entre as testemunhas, esta familia que está de vacacións no Morrazo. Y de repente escuchamos como un golpe súper fuerte y un señor gritando, para, no sé qué. Y de repente la furgoneta sale corriendo, un policía que estaba ahí sale detrás de él y el tío siguió para adelante y entonces ya estaba el coche de patrulla que salió por él. Foron inútiles os intentos da policía local por darlle o alto. O individuo apretou o acelerador e dende o centro de Cangas percorreu varios kilómetros pola estrada que vai a Aldán. A patrulla da policía seguía o rastro a pouca distancia. Nun momento dado virou cara ao Ío. En este punto desviouse polo camiño de Castiñeiras. A todo gas, pero cheaban as rodas, que por aí caben malamente un coche baixo, de por a vida. Se colle a gente por diante, la ve por diante. Se colle a pase... Mi hermano estaba na Castiñeiras, tuvo que apartarse para dentro, meterse que non. Conduciu de xeito temerario por camiños estreitos a toda velocidade, poñendo en perigo a outros condutores e transeúntes. A un veciño case o leva por diante. Ahora viña embalado, aí, é o sitio, miras como é. Canto me deu, se non oíra ben, oín o ruído, e apartei, porque aí adiante é moi estreitinho, apenas cabo o furgón.
Ao final escolleu a ruta equivocada porque rematou nun camiño sen saída preto da praia de Area Brava. Alí, a policía si pudo darlle o alto. O home baixou con algo brillante na man, polo que os axentes desconfiados desenfundaron as armas e unha pistola Taser. Finalmente non era un obxecto perigoso. Reducírono e fixeronlle a proba de alcolemia. Cheguei aquí, estaban os dous aí e dixen un outro, vamos a facer a proba de alcolemia. Poden esperar. E xa, nada máis que mirar o que había, non había nada, e veña a facer a proba de alcolemia, xa non quixen ser curioso, xa marchei de volta. De unha taxa que cuadriplicaba o máximo permitido. Ao parecer, durante a persecución, levou en todo momento un cubata ao lado do volante. Liorta nocturna con varios implicados en Sarria, na provincia de Lugo. Unha persoa tivo que ser trasladada ao hospital para que a atendesen dunha ferida na cabeza. Agora a Garda Civil investiga os feitos. A refrega tivo lugar nesta rúa de Sarria, onde comparten espazo varios locais de ocio. Na Liorta vironse implicadas numerosas persoas. Berros, empurróns e xente polo chan. Bastante xente polo chan. En un destes envites, unha persoa resultou ferida na cabeza. Os servicios sanitarios prestaron unha primeira asistencia ao ferido no lugar e despois foi evacuado ao Hospital Lucas Augusti de Lugo. Din os veciños de Sarria que non é o primeiro incidente deste tipo na zona. Sé que es una calle que de vez en cuando es conflictiva, es una pelea bastante bestia. Durante el fin de semana es una calle bastante concurrida por gente joven y de vez en cuando sí que hay peleas. A rúa esta aquí, creo que é a Rías Baixas, que antes era a calle dos Viños, aí suele haber pub, e aí normalmente suele haber reortas con frecuencia, unhas veces máis grandes e outras máis pequenas, pero así suele haberlas. É que aí a veces hai hasta navalladas e todo. Y cada vez son más brutales las peleas. Estamos muy acostumbrados ya. De hecho, ves la naturalidad de la gente mirando y es como quien estuviera viendo algo habitual. Si esto pasa en otra época, tú echas las manos, o yo que no salgo mucho y no veo peleas, echas las manos a la cabeza, pides ayuda, llamas a la Guardia Civil, a los locales, pero la gente ahí no se inmuta porque lo toman con mucha naturalidad ya. Están acostumbrados. A Liorta tivo lugar sobre as 5:20 da mañá do domingo. Os participantes dispersáronse antes de que chegasen os axentes da Policía Local e unha patrulla da Garda Civil que investiga o sucedido. Alfonso Basterra podería saír hoxe do cárcere no seu primeiro permiso dende que o condenaran pola morte da Xunta en 2015. Fontes consultadas pola Televisión de Galicia confirmaron que se lle concedeu un permiso de 4 días que poderá desfrutar a partir do hoxe luns. Alfonso Basterra cumpre condena no cárcere de Topas, en Salamanca, onde o trasladaron dende Teixeiro. Condenárono a 18 anos de prisión pola súa participación xunto coa súa exmuller no asasinato da súa filla. Esta vai ser a primeira vez que abandona o cárcere dende a súa detención en setembro de 2013. Levaba 3 meses morta e ninguén se decatou. Ocorreulle a unha anciá de Vigo que vivía soa na rúa Celso Emilio Ferreiro. Os bombeiros rescataron o seu cadáver nun complexo rescate polo patio de luces. A última vez que viron a Carme era polo Nadal, o día que os veciños poñen a árbore no portal. Que en Navidades, cuando montamos aquí el árbol y todo eso, estuve con ella y tal, le felicité, oye, pase buen día y tal. O sea, yo la última vez que la vi fue, vamos a decir, en Navidades. Logo tentou contactar con ela porque lle tiña alugada unha praza de garaxe e xa non lle contestou o móvil, na porta nin os whatsapps. Alquiló la plaza una de las plazas de garaje de ella y yo sobre el 27 de diciembre más o menos le fui a pagar la plaza de enero y febrero. Bueno, de enero. En mano? Sí, se lo pago en mano. Entonces yo el 27 le toqué el timbre, le llamé por teléfono y no la vinca, ni me cogió o no me oyó o lo que fuese. Y así cada semana, hasta que ayer yo sobre las 2 de la mañana oía a los bomberos. No sabía de lo que era porque el perro estaba ladrando sobre esa hora y no sé nada más. Inicialmente pensaron que ia pasar o Nadal fora da casa, a dos seus fillos que viven no estranxeiro ou que estaba hospitalizada. La última vez que yo hablaba con ella por WhatsApp y todo eso, y la última vez que la vi conectada fue el 27 de diciembre. No me contestaba los WhatsApps, yo no volví a saber nada de ella desde Navidades. Vamos. O máis estrano para esta veciña é que a última conexión de WhatsApp era do 27 de Nadal. La última vez que yo hablaba con ella por WhatsApp y todo eso, y la última vez que la vi conectada fue el 27 de diciembre.
no me contestaba los WhatsApps, yo no volví a saber nada de ella desde Navidad. Carme era moi querida e era considerada moi boa veciña. Algúns din que non mantiña moi boa relación cos fillos, se cadra porque estaban no estranxeiro. Os bombeiros accederon á vivenda descolgándose polo patio de luces. Esta mañá tamén atoparon morto un home nunha estrada de Sasdónigas, en Mondoñedo. O falecido tiña unha hemorraxa na cabeza. Atopouno un veciño de Lousada que ao velo tendido no chan inmediatamente deu a voz de alarma. Segundo confirmou o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, non se atoparon sinais de morte violenta. Con todo, o xulgado de Mondoñedo si abriu unha investigación para aclarar as circunstancias deste suceso. Cambiamos de asunto, aínda faltan máis de 4 meses, pero a noite do 12 de agosto perfílase como unha das máis concorridas do verán pro sector da hostalería. Na Coruña, por exemplo, hai xa restaurantes completos dende hai 3 meses. Grazas á súa ubicación xeográfica no noroeste peninsular e os seus amplos horizontes cara ao Atlántico, a Coruña destaca como un dos mellores destinos para gozar do eclipse. De aí que os restaurantes con terrazas, vistas despexadas ou ubicacións privilexiadas como a estes do Monte de San Pedro hai meses que xa non admiten máis reservas. Pues igual hace 2 o 3 meses que ya prácticamente lo tenemos todo lleno. La verdad que es curioso, nosotros encantados de que la gente llame con tanta antelación para un día tan especial, porque por lo visto va a ser un día muy especial, porque solo lo vamos a poder vivir una vez. Entonces, bueno, encantados con tanto la taberna Cinco Mares como Árbore da Beira a tope. Tamén con moitas reservas os restaurantes do centro da cidade, porque ese día o Porto acollerá unha quíntupla escala de cruceiros. Nos temos 3 grupos que veñen dos barcos, 3 grupos de 45 persoas cada grupo, que veñen a pasar o día aquí a Coruña precisamente polo eclipse. E logo tamén temos algunha reserva. E aquí xa estamos preparados porque vai a ser un día moi especial. Vai a ser como o día do apagón, pero por causas naturais, non? A xente de verdad que, a máis como é a parte de España onde mellor se ve, pois vai estar todo cheo. Pablo Gallego, por exemplo, é un dos restaurantes da Coruña que pecha os mércores por descanso, porén o 12 de agosto fará unha excepción. De feito, chamounos para reservar porque viu que na página web estábamos pechados e dice, non, ese día non podemos pechar, non. Saben que vai ser un día especial e único, polo que moitos hostaleiros xa planean actividades especiais e mesmo algunha sorpresa para que a experiencia sexa especialmente atractiva. Nosotros ese día, como es un día tan especial, a lo mejor tenemos alguna sorpresilla y montamos algún sarao a mayores, pero lo iremos contando y todo dependerá de que acompañe el día. E temos unha sorpresa, nos para xente que veña ese día, ou días anteriores tamén, xa temos encargadas, deberían de estar a chegar unhas gafas precisamente para poder ver o eclipse sin que che faga daño nos ollos. E ojalá obra máis, está claro. Ojalá pasará isto unha vez al año. Tamén na Coruña, hoxe comezan os traballos de demolición do viaduto que dá acceso ao Choa, que está previsto que os cortes de tráfico se prolonguen hasta o xoves, Nuria. Ese día, o xoves, Alberto, cando se prevé estean concluídos os traballos de demolición de parte do Escalestri, o treito en concreto que está sobre esta estrada, a C12, que tivo que ser cortada. O resto da infraestructura do viaduto iráse tirando aos poucos durante o mes de abril, xa que non compromete a circulación que se pretende sexa restablecida no mínimo tempo posible. A derruba desta infraestructura, deste famoso Escalestri da Coruña, está despertando moita expectación dende primeira hora da mañá. Cheganse moitos curiosos, tamén pacientes do Choac, tamén veciños. Algún curioso comentábamos que viu esprofeso para ver como avanzan estas obras, porque hoxe din desaparece un símbolo da cidade. Os traballos comezaron na madrugada deste domingo. Desde entón, o acceso do viaduto da Ponte da Pasaxe ao complexo hospitalario da Coruña está cortado ao tráfico e á circulación peonil. Son 300 metros dun escalestri que foi inaugurado en 1988 e que agora será derrubado. O que teñen que dar o servicio de acceso é un acceso bo, porque agora mesmo pois, a certas horas o tal e como estaban aí ás 3 ou ás 8, esas horas punta, pois había aglomeración e había colas para entrar nos accesos. Supoño que isto mellorará, non? Tardará un tempo, porque como todas as obras teñen o seu
proceso, pero... La verdad que sí, me llamó mucho la atención que hicieran eso, pero bueno, no sé, y es difícil de tirar, lo veo difícil. Unha obra grande, e bueno, a ver como queda. Más rápido con dinamita. Controlada, ¿no sabes? Dinamita controlada, iba todo abajo de una vez y no echaban 2 días a lo mejor. Serán 3 días de corte. Os que teñan ou queiran acceder ao Hospital Coruñés terán que facelo por rutas alternativas. Os desvíos están debidamente sinalizados. Toda a xente, os usuarios dos autobuses que agora teñen que dar unha volta, eu creo que os que máis lle afecta son a eles, porque agora teñen que dar unha volta grande, os autobuses, o que levaban pois un tempo viaxe, pois se duplica un tal, pero bueno. 40 profesionais traballan arreo en diferentes quendas para que os traballos non se interrompan durante as 24 horas do día. O operativo, que non utiliza explosivos, moviliza unha dúcia de vehículos industriais e maquinaria especial. Esta mañá o tramo do viaduto máis próximo ao hospital xa fora totalmente derrubado. Está previsto que este mesmo xoves xa non haxa cortes de tráfico. E por outra banda, reábrese o tráfico rodado esta Semana Santa o treito da AG57 en Gondomar, afectado polos temporais. En febreiro, o mal tempo provocara un derrubamento de terras en 2 kilómetros da autovía do Val, Miñor, Susto, sentido Baiona-Mar. Como ven, xa circulan os coches entre os puntos kilométricos 15 a 17 que coincide co Concello de Gondomar nesta autoestrada do Valmiñor, a AG57 sentido Baiona. Dende febreiro estaba cortado un carril entre estes 2 kilómetros por un derrubamento de terras debido aos fortes temporais do inverno. Os cascallos ocuparon un carril e facían perigosa a circulación. Agora a reparación xa está bastante avanzada e coa vista posta na Semana Santa decidiuse reabrir a circulación totalmente. Seguindo a programación dos técnicos da obra, a Xunta vai retomar de novo día 6 de abril os traballos e por seguridade volverase a cortar o tráfico nun carril sentido Baiona. En Viveirón, no Concello de Muras, levan meses dando rodeos de 30 kilómetros despois de que colapsara un viaduto. Imagínense os problemas que lle xera esta situación. Nuns minutos, contánoslo eles mesmos aquí no Galicia Noticias. A nosa explotación está aquí a menos dun kilómetro, pero ao estar cortado este pequeno pontigo dun regato, pois nos vemos obligados a facer un rodeo de 30 kilómetros, non? Entón, nos temos que facer ese rodeo para chegar á nosa explotación. Son moitos os oficios tradicionais que están quedando sen remuda. Mañá pecha no Carballiño a coñecida panadería de Arriba, 42 anos levaba aberta, pero os donos xubílanse despois de toda unha vida dedicada a facer pan e doces. Dende os 13 anos leva José Antonio Álvarez peneirando fariña, amasando e cocendo pan. Nos recordos hai moitas cousas boas e moitas tristezas. Hoxe está emocionado, é un día moi especial. Con 72 anos chegoulle a hora de xubilarse. Dá pena, pero tamén dá alegría porque hai que parar de traballar porque xa son moitos anos traballando. Traballaron moitísimo. Bueno, todo ten un ciclo e este ciclo remata mañá. Paula e o seu irmán aprenderon o oficio de panadeiro do seu pai, pero é moi sacrificado e non van seguir sen o mestre. Tiñamos moi convencidos que no momento que les decidiran parar, nos parábamos, non queríamos. Isto é moi esclavo. Aquí tens que estar os 365 días do ano metido. Entón, eso foi ben para nós, agora eles xa non queren eso. Así as cousas, a mítica panadería de Arriba do Carballiño pecha as súas portas para sempre. Mañá xubilanse. Que dices? Sí, entón mañá é o último día. Unha sorpresa, tía. Dábanos tanta pena decirlo que esperamos o último momento. E, bueno, hai xente que ven, hai xente que con moita pena. A clientela, moi apenada, concorda en que todo o que facían está boísimo. Moi rico, moi agradables. E o pan, pois, maravilloso, As empanadas, os dulces, que é a vida. Hai que se adaptar ás circunstancias. O que máis vou botar de menos é o brazo de gitano, porque para min é o mellor do Carballiño. Está espectacular. E é unha pena que peche, non? Estaba encantada collendo aquí o pan, pero que lle vamos facer? Non hai quen siga. Hoxe pai e filla elaboran as últimas empanadas e as últimas pezas. Nós estamos facendo pan como cando empecé cando tiña 3 anos, que eu empecé en Maside, nunha panadería, e eu fago o mesmo pan
Bueno, como se facía daquela, o sigo facendo igual, non lle cambiei nada. E o bo facer tradicional que, como noutros moitos oficios, está quedando sen relevo. E imos amosarlles algúns deses detalles cos que a natureza nos sorprende de cando en vez. Os paseantes que estaban nas inmediacións da Dársena da Coruña poideron asistir á irrupción de varios arroaces no recinto portuario facendo as delicias de pequenos e tamén dos maiores. Non é a primeira vez que os golfiños irrompen no porto herculino, principalmente na procura de peixes. E a Consellería de Medio Rural amplía a 28 días a corentena pola dermatose nodular nas vacas. Amplíase tamén a corentena obrigatorio para os animais chegados dende fora da comunidade dos 21 aos 28 días. Iso sí, Medio Rural autoriza as feiras, certames, poxas, mercados ou concentracións de mercado bovino sempre que os animais procedan de explotacións galegas. Os vehículos de fora da comunidade que accedan a estes recintos deberán facelo baleiros, limpos e desinfectados e cunha autorización da Xunta. O corte dunha estrada pola caída dunha ponte estalles provocando problemas aos veciños de Viveiro, no concello chairego de Muras. Os afectados levan meses dando rodeos de ata 30 km diarios, polo que reclaman o arranxo urxente do viaduto colapsado. A estrada que une Viveiro e Vilalba pola Serra do Xistral leva máis de 2 meses cortada debido á caída dunha ponte sobre un afluente do Eume. Os máis afectados son os veciños da parroquia do Viveiro, no concello de Muras. Quéixanse de que teñen que dar rodeos de ata 30 km polo alto da Gañedoira para atender o gando ou para realizar xestións na capital chairega, ou igual que lles ocorre aos vehículos de emerxencias. Temos un problema grande porque hai que vir unha ambulancia, hai que vir algo e a ver, cando o día dá dos 30 km ao revés, o que está enfermo xa irá para o outro lado. Estaba lavando 20 minutos, sobre 20 minutos, por aí leva 3/4 de hora. Esta é a carretera Vilalba-Viveiro, pola cal transitábamos nós todos os días, estábamos facendo antes como 4 kilómetros, 5 máis ou menos, e agora temos que dar un rodeo sobre 30 kilómetros. A nosa explotación está aquí a menos dun kilómetro, pero ao estar cortado este pequeno pontigo dun regato, nos vemos obligados a facer un rodeo de 30 kilómetros, Entón, nós temos que facer ese rodeo para chegar á nosa explotación. Temos unha explotación de vacún de carne, de equino e unha pequena albariza. A ponte colapsara durante unha borrasca en xaneiro e posteriormente colocáronse unhas pedras de gran tamaño para evitar que os vehículos seguisen pasando. Dende entón, os afectados reclaman que se restaure o viaduto e non ter así que percorrer tantos kilómetros todos os días. Esa ponte terían que facela de novo ou arreglala para poder pasar por ela, porque senón non hai por onde pasar aí. Imagínome que habrá que facela, reconstruíla completamente, Eu deso xa non entendo, pero ben entendemos ou ben se ve a evidencia no estado no que está e a verdad que é un pontigo pequeno, isto non é unha mega estrutura de ningunha, requiere grande esfuerzo por nadie para poder reparar esta ponte, Pola súa parte, a Deputación Provincial aprobou en febreiro unha partida orzamentaria para arranxar a vía cun prazo de execución de 3 meses. As rúas de Redondela volven converterse nun museo ao aire libre da man de Artelixo. Nesta edición, os organizadores buscan achegar ao espectador unha reflexión sobre a relación entre o home e mailo mar a través de distintas obras de arte. Ata aquí chegaba o mar. Esa é a idea que debe inspirar as obras de arte que participan na edición deste ano de Artelixo en Redondela. Unha ollada aos cambios da situación do mar e a relación co ser humano. E este ano, fomos máis ben a algo moi local, que é o noso mar, a enseada de Redondela. Entón, interpelamos un pouco a xente de como trata o mar a nós propios, a xente de Redondela. E ao mesmo tempo recordamos como era o mar fai anos, porque hai unha parte, por eso se chama así, ata aquí chegaba o mar, que era o mar chegaba hasta o centro da vila e agora todo eso está aterrado. En total son máis de 100 obras artísticas repartidas pola vila. Tamén participan distintos colectivos, como sucede co proxecto Mariscando Conciencias para o Futuro. Elaboramos unhas pezas artísticas que lle chamamos de 3 miradas, porque participa unha mariscadora ou un mariñeiro de pesca artesanal, un artista e unha investigadora.
Unha das pezas chamase Mortandade Masiva e o que trata, o seu obxectivo é poñer o foco no momento que están pasando agora as mariscadoras, moi duro, no que a ameixa está sufrindo moitísimo. Este ano, ademais, organizouse un roteiro por máis de 15 bares e cafés para coñecer a través de fotografías antigas ata onde chegaba o mar en Redondela. Hai emblemas que aínda se conservan hoxe, como o viaducto, se pode ver debaixo como a auga aínda chegaba ata máis alá deles, que agora é todo terreo comido pola cidade. Toda a vila se implica tamén os escolares coas súas propias obras. É unha forma original de decir que hai moita merda en moitos sitios e a xente non está concienciada. Entón, particularmente, o meu fillo, co seu colexio, van traer un. É que ele está super concienciado tamén co tema da limpeza das praias, vai no colexio a limpar o plástico, está conciencia todo o mundo, porque é como moi chamativo. As obras de Artelixo estarán expostas en Redondela ata 11 de abril. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias, quedan xa co telexornal. Moitas grazas por escollernos e que pasen boa tarde. Adeus.